non sei que tipo de convite me dicen ustedes neste Parlamento, pero desde logo convidar a sair do Parlamento en un coche nunca. Outra cousa é que lle convide a vir comigo a visitar situacións de exclusión social que eu creo que son graves, pero bueno, se vostede quere que sea no meu coche sair do Parlamento, non hai problema, pero xa lle digo que non se paga outro tipo de ilusión. Tambén lle digo, non quere ningún dos dous e logo en un coche, o sea que intente se meter. Tamén les digo que non me le recibo tampouco que se utilice o tempo parlamentario para invadir as redes con fotografías de parlamentario, pero cada un utiliza o seu tempo parlamentario para o que quere. Eu o que lle quero plantexar é que vostede veu aquí a falar de todo menos o que importa este país, é situación de exclusión social. E vou ler o que di o Consello Económico Social, que dice: é necesario incidir nas medidas para garantir os mínimos de subsistencia ante a profundización dos efectos sociais da crise económica. Eso é o que di o Consello Económico Social. E vostedes ven a presentar aquí unha serie de medidas que non inciden para nada en superar esa situación. E máis, nos volvemos a poner encima da mesa que vostedes o que está tratando de privatizar os servicios e utilizar a dependencia e a situación de emerxencia social como un nicho de negocio para esos que vostedes vayan a visitar. Porque vostedes sí que non queren ver comigo a ningún lado, pero sí que corre rauda e veloz para estar co señor Alianza e co señor Fotín. Pero que ademais é tanto así que cando vostede dice que fala de os servicios e non dos edificios, debía aclarar, como no decreto que saca encima da mesa, a acreditación é obligatoria para os servicios públicos, pero é voluntaria para os servicios privados. Que quere dicir isto? Barra libre para que os servicios privados entren na dependencia e entren na prestación de servicios sociais sin ningún tipo de control por parte da Consellería. E ao final o que estamos facendo é precarizar a situación e sendo capaces de que se permitan actuacións como a irresponsable actuación da señora Conselleira na centro de atención a terceira idade de Vilanova de Arousa, onde vostede permite unha situación absolutamente irresponsable, e é vostede que permite eso con cargos públicos. Pero vais venir aquí a enganar, porque cando falan de que isto sirve para dar máis servicios e máis cobertura, se esquece que si vostedes valoran os dependentes, pero deses dependentes valorados teñen 43.700 dependentes que están valorados, pero non reciben ningún tipo de prestación, nin económica, nin existencial. Ese tipo de dependencia xa non é un limbo, é unha macro manifestación de dependentes desatendidos polas políticas do seu goberno. Pero despois, cando fala do incremento, por exemplo, dos orzamentos para a Risga, debe dicir por qué. Por que é necesario neste país incrementar os orzamentos para a Risga, que son absolutamente insuficientes todavía a día de hoxe? Por que é necesario? Porque vostedes están condenando esa situación de miseria a maioría da xente deste país, porque vostedes están reducindo as capacidades que neste país hai para acceder ás prestacións de desemprego ou para acceder ao primeiro emprego. A súa Consellería ten reducido un 10,8% as políticas activas de emprego. Como se entende eso? Es máis, son absolutamente incapaces de contemplar no orzamento a parte que lle corresponde a Galicia, porque debe ser así, porque é a nosa competencia dos máis de 1.800 millóns de euros que vai recibir o Estado para políticas de emprego no ámbito da xuventude. Por que? Porque vostedes abandonaron xa esa batalla, e está absolutamente igual. Vostedes se dicen que saímos da crisis e que xa está. E por que? Porque era o que vostedes perseguían. Perseguía unha sociedade donde emprego sexa un carácter de luxo e donde os traballadores teñen que aceptar un emprego a calquera precio, e despois están estas situacións. Cando hai empregos a calquera precio, cando o 90% dos empregos que se firmaron neste país no último mes foron eventuais e dese 90% a mitade a tempo parcial, significa que vamos a ter peores prestacións e peores pensións no futuro, o cual significa ter que aceder a estes servicios de dependencia que vostedes están privatizando e que van, unha vez máis, a conseguir que as pequenas pensións dos nosos pensionistas vayan aos bolsillos privados que vostedes están allanando o camiño para que utilicen os servicios que hai neste país. Por tanto, eu me gustaría que viñera dar aquí algún tipo de solución, porque vostede o que dice non só falta a verdade, sino que non pon encima da mesa as mecanismos para solucionar esta situación. Eu lle pido que vai a facer a súa Consellería para solucionar o problema das 260.000 familias que en Galicia viven por lo eixo do limiar da pobreza. Que vai a facer vostede para superar a situación do desemprego na que estamos actualmente inmersos? Que van a facer vostedes para esas 6.000 persoas que quedaron fora dos colosios de 0 a 3 anos? Que é a súa situación? Porque con carteiras e con plans non se soluciona, se soluciona con actividade concreta. E me decía vostede que nos viñamos aquí a interpretar as súas palabras, non? Nós non vimos interpretar as súas palabras, porque as súas palabras son falsas. Vimos interpretar os seus feitos.
e os efeitos o que demostran é que é incapaz de sacar desta situación de emergencia social o conxunto do país. Por iso, se quere, eu lle animo a que cambie o modelo, pero o modelo de verdade, non como está plantexando cara ao século XIX, sino cara ao século XXI, onde cada persoa, por o mero feito de ser persoa, teña garantizados mínimos para a súa mantención. E neste país, por desgraza, por as políticas que vostedes plantean, ninguna persoa ten garantizados os mínimos para subsistir por o feito de ser persoa. Eso sí, axúdalles moito ter o carné do Partido Popular.